O PEL reactiva para a Noia ascende a 300.000 euros, dos cales a Deputación da Coruña achegou 240.000 e o Concello unha partida de 60.000. Na primeira resolución que vende publicar o Concello concedéronse 167 axudas de entre 1.500 e 3.000 euros. De un total de 260 empresas presentadas, están concedidos 167. Nesta primeira resolución. As empresas beneficiarias dispoñen de prazo ata o 31 de marzo para xustificar a subvención. Nos casos que non xustifiquen o total do importe das axudas, quedarían fondos libres para atender algunhas das solicitudes que de momento quedaron fora. Aquí as axudas van dos 1.500 hasta os 3.000 euros, pero iso non significa que todas estas empresas podan xustificar o total dos cartos concedidos. Polo tanto, parte desos cartos, se non son xustificados, poderían quedar libres e incluso poderían entrar máis empresas a cobrar esta subvención, que agora mesmo non están dentro porque se acabaron os cartos, pero unha vez as empresas concedidas presenten as súas xustificacións, pois entendemos que quedará parte desos cartos libres, porque non todo o mundo vai a cubrir a totalidade da subvención cos gastos que ten. O Concello non descarta tampouco habilitar unha nova partida de fondos propios para estender as axudas ás preto de 90 empresas que non entraron nesta primeira fase.